O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida unha semana máis ao Recuncho dos Libros, o espazo da Radio Municipal das Pontes no que percorremos a actualidade da Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco. Como sempre, acompañados pola súa responsable Anabel Alonso, que xa está con nos. Que tal, Anabel? Como estás? Hola, bo día. Esta semana temos unha semana moi especial porque temos aí o Día do Libro o mércores, pero se che parece vamos ir profundizando, como facemos habitualmente neste espazo, día a día o que nos propoñedes dende a biblioteca, e comezamos polo luns, que é o Día das Novidades, tanto para público adulto como para público infantil. E sempre nos traedes unha proposta tanto en lingua galega, moi importante para fomentar esa lectura e, por suposto, o noso idioma, e tamén en castelán. Así que comezamos con ese luns de novidades, se che parece. Pois sí, hoxe xusto en galego para o público infantil neste luns vou recomendar un álbum de infantil de nenos de prelectores que se chama Un ano enteiro de Leo Lionni. É un autor do que temos bastantes libros e que a verdade ten un dos libros de literatura infantil que é dos meus preferidos do mundo mundial, que é Frederick, e en este caso Un ano enteiro pois conta a historia de dous ratiños de campo que fan amizade con unha árbore, e entonces a están visitando durante todo o ano, e digamos que van explicando as estacións do ano en función de visitar a esa árbore, non? Cando bota flores, cando bota fruto, cando perde as follas, digamos que, e despois celebran con ela pois o Nadal. E entón é un álbum como para explicar o ciclo do ano, as estacións, pensado para rapaces prelectores, e con unha estructura moi bonita. É un álbum estreitiño e alongado e con unhas ilustracións preciosas. Leo Lionni é un autor maravilloso, e temos bastantes libros del, en especial Frederick ou Nadarín, que son dous libros clásicos da literatura infantil que son unha maravilla. E despois tamén proposta en lingua castelá para ese público infantil que nos traedes esta semana. Pois tamén un álbum, pero en este caso de materia, un álbum grande que se chama El libro máis divertido de todos os vehículos, de Tom Schaap, creo que se pronuncia así, e que fai como un percorrido pola historia dos vehículos, pero desde o invento da roda hasta pois os cohetes espaciais, e digamos que trae un montón de ilustracións e un montón de curiosidades e de cousas relacionadas a veces tangencialmente co mundo do motor, e tamén se presenta casi como se fose unha especie de Buscar a Wally, porque trae un montón de ilustracións pequeniñas que hai que ir mirando, e entonces ten como varias lecturas, e logo explica como curiosidades, por que os coches de carreiras teñen aleróns, por que tipo de coche conducían os surfistas, ese tipo de cousas. E despois, además, hai un protagonista, digamos, que é Otto, que é o que vai camiñar, o sea, que vai páxina a páxina explicándonos todas esas curiosidades do motor. Pasamos agora ás novidades para público adulto. Pois traigo tamén dous textos, un en galego e un en castelán, como sempre. Do texto en galego falovos dun libro de Eva Moreda, que se chama Hortensias, Camelias, Palmeiras, e que conta a historia de dun adolescente de unha vila imaginaria, pero que podería ser calquera vila galega, que é unha rapaza que é boa alumna e que forma parte dun coro da escola na que está, no? Así se construye como unha especie de universo literario no que se nos vai falando dos diferentes personaxes desa vila. Eva Moreda é musicóloga, o sea que ese mundo da coral lle cadra cerca, e traballa de feito na Universidade de Glasgow como profesora de musicoloxía. E temos outros libros de Eva Moreda, Rapazas de Polar ou Para toda a vida, e esta é a súa nova novela que esperamos que vos preste.
E outra novidade máis tamén? Un libro moi esperado, creo, por algúns fans deste autor e del Ildefonso Falcones, que no seu momento tuvo un éxito enorme con La Catedral del Mar, se fixo 10 anos despois de La Catedral del Mar sacou unha segunda parte desta triloxía, Los herederos de la tierra, e saca ahora a terceira parte que concluye, digamos, esta historia, en el amor e en la guerra, e que conta a historia do neto do protagonista daquela Catedral del Mar, e se desenvolve unha novela épica que se desenvolve como na metade do século XV, e un pouco na mesma maneira, o sea, da mesma historia que tiñan as novelas anteriores. Unha historia, é unha novela histórica que ten moitos adeptos e que además, a verdade é que a Catedral do Mar no seu momento foi un éxito editorial indiscutible. Pois tamén é unha boa maneira, como ti dicías, de completar esa triloxía deste autor de tanto éxito. Continuamos camiñando pola semana, pasamos ao martes de cómic. No martes de cómics traigo vos, un libro, pero realmente é unha serie para os nenos máis pequeniños, para como hasta 6 anos, 5 anos. Super Pataca. Temos títulos en galego e títulos en castelán. O autor é Artur Laperla e é, a historia dun superhéroe que nun momento determinado se atopa con un doutor malévolo que o transforma nunha pataca, pero aínda así el, transformado en pataca, sigue facendo sigue repartindo xustiza polo mundo e, son uns cómics moi chulos que teñen como 6 viñetas por páxina, así moi doadas como para iniciar aos nenos e as nenas no mundo da banda deseñada. Aquí teñen moito éxito, a verdad, e eso, temos varios títulos tanto en galego como en castelán, o sea que me parece que é unha maneira moi chula de iniciarse na literatura. Además está en letras mayúsculas para os nenos que están empezando a ler e ten pouco texto porque ten este formato de cómic, no? E é unha boa maneira para lanzarse a ler só. Ademais, este martes tamén tedes unha nova xuntanza do Clube de Lectura. Cal é a actividade proposta para esta semana? Pois en esta ocasión temos unha nova sesión do Club de Lectura. O libro que vamos a comentar é La clase de griego de Han Kang. Han Kang foi a Premio Nobel de Literatura do ano pasado e, é unha novela moi interesante ao redor do mundo da lingua. A protagonista é unha muller que non pode falar por algún problema psicolóxico que lle impide relacionarse non pode falar e a veces casi nin escribir, é como se perdese a linguaxe. Entonces vai a esa clase de griego porque lle parece que un idioma diferente vai facer recuperar esa linguaxe que perdeu. E ali, e logo o outro protagonista, hai como dúas historias que se van entrecruzando. Outro protagonista é o profesor desa clase de griego, que é un home que tamén que é coreano, pero que estuvo unha temporada vivindo en Alemania, unha temporada grande da súa vida, volveu a Corea e ora ten un conflicto entre os dous idiomas e ao mesmo tempo está perdendo a vista. Entón, digamos que é a relación esa que están entre eses dous personaxes, un que está perdendo a vista e outro que perdeu a fala, e digamos como se relacionan ao final, no? A historia da muller está escrita en terceira persona e a historia do profesor en primeira, e a verdade que é unha delicia de novela. Pois está, como sempre, esa actividade do Clube de Lectura para fomentar o hábito e ademais poder compartir impresións non deste tipo de obras. Pasamos agora ao mércores, que, é o día de entreversos, pero tamén é un día moi especial para vos. Se che parece, comentamos en primeiro lugar a proposta do xénero da poesía que traedes esta semana e logo afondamos nese día especial. Pois sí, traigo vos entre versos esta semana os sonetos de Shakespeare.
Fundamentalmente porque unha das razóns polas que se conmemora este 23 de abril o Día do Libro é por esa efeméride que comparten Shakespeare e Cervantes, e porque creo que a veces ao mellor de Shakespeare non é unha faceta tan coñecida, mentras que hai moita xente que leu algunha das súas obras de teatro, ao mellor non hai tanta xente que leu os seus sonetos. Estes sonetos se publicaron o sea, non os publicou Shakespeare, sino que se publicaron despois, e eran uns sonetos que inicialmente estaban destinados a un público, o sea, a unha persoa en concreto, e los mandaba aos seus amigos e os comentaba cos amigos, pero non estaban pensados para publicarse. Son sonetos que sobre todo falan do amor e da paixón, e que teñen e que está moi ben, e además que creo que ao mellor é unha maneira de achegarse de outra forma a Shakespeare, ¿no? Porque estamos máis habituados a velo no aspecto teatral. E nada, logo comentar que o 23 de abril, por suposto, é o Día do Libro, o sea que pola tarde a biblioteca estará pechada para o seu uso habitual, pero teremos unha festa, teremos a actuación de Pacolas ás 6, que nos vai a traer ese conciertillo que se titula Ecoralia, un libro que xa comentamos aquí noutro recuncho dos libros, e vamos a facer a entrega dos premios do concurso de marcapáxinas, unha vez que, bueno, además para todas as persoas que se cheguen a biblioteca ese día, pois hai un agasallo que a biblioteca fai polo Día do Libro. Pois aí temos ese día especial para vos, porque, como ti ben dicías, conmemórase o Día do Libro, ademais, unha data especial porque, como ti tamén comentabas, vaise a facer a entrega dese concurso de marcapáxinas que todos os anos convoca un montón de propostas, e ademais para peche desa xornada, ese concerto de Pacolas para o público familiar, sobre todo, non? Sí, o concerto está pensado sobre todo para público infantil, pero bueno, certamente Pacolas pode gustar a calquera idade. E además, bueno, sí que esos entregarán os premios. Temos 107 participantes este ano no concurso, e bueno, tamén unha vez que escollamos os gañadores, serán os marcapáxinas que regalaremos durante este ano na biblioteca. Pois despois dese día de celebración continuamos percorrendo a semana e pasamos ao xoves. Se tiñamos neste mércores, no Día do Libro, unha actividade para os máis pequenos, imagino que seguides mantendo os xoves de xoves na Biblio. Non sei se temos unha proposta diferente ou trasladastes ese xoves na Biblio habitual para o mércores, aproveitando a celebración do Día do Libro. Pois sí, como o mércores temos a celebración do Día do Libro, neste caso non teremos xoves na Biblio este xoves. O que sí que temos é, como sempre, a proposta de libro e película, neste caso tamén unha película, bueno, infantil, diría familiar tamén, porque a novela, digamos que tamén vale para todas as idades, que é La historia interminable, de Michael Ende. Escollimos esta proposta pola relación que ten tamén co libro. Como ese rapaz que está lendo agochado ali debaixo dunha manta a historia interminable se refuxia na literatura para escaparlle a unha vida que non lle gusta, ¿no? A unha situación difícil, e como se vai metendo pouco a pouco nese libro. Xa sabedes que a historia interminable ten como dúas partes, unha parte que sucede no mundo de fantasía, pero logo hai outra parte real, ¿no? Da persoa que está lendo o libro, deste neno Bastián que está lendo o libro, e que nun momento determinado entra dentro dese libro como protagonista. E hai unha película dos anos 80, de 1984, de Wolfgang Petersen, que tuvo bastante boa acollida no seu momento, levou uns cuantos premios nos premios de cine alemáns, e bueno, que é unha boa opción se un quere chegarse a esta historia, ou se quere vela en imaxenes despois de terla lido. A min, cando a vin, se me facía un pouco difícil pensar, claro, en un libro tan fantástico, con tanta fantasía e tan fantástico, que tiña como curiosidade por saber como se podía traducir eso en imaxenes, ¿no? E creo que a peli non está mal, que non decepciona.
Sí, ademais que é un libro moi significativo para moitas xeracións e que está escrito en dúas tintas, a dúas cores, para diferenciar a parte que, como ti dicías, transcorre no mundo real, por así decirlo, e a parte que transcurre no mundo de fantasía. Entón, dende logo, pareceme unha recomendación moi axeitada, xa que se trata dun dos meus libros favoritos de sempre e teño unha edición especial tamén guardada na casa porque, bueno, pois foi unha das obras que me animou a adquirir este hábito da lectura. Sí, é como un libro fundacional, ¿no? Digamos que é un libro que deses que fan lectores. Ten sempre unha tipografía super cuidada, normalmente as edicións son moi bonitas e teñen estas dúas tintas en vermello e en verde que nos anuncian, digamos, as diferentes onde estás en ese momento, se no mundo real ou no mundo fantástico. E creo que que un libro que marcou unha xeración de lectores e de lectoras. E ademais este xoves tedes tamén reunión do Clube de Lectura, pero este clube especial adicado á temática da novela negra. Pois sí, este xoves temos reunión do Club de Lectura de Novela Negra. Neste caso estamos lendo o libro Todo lo que no te conté, de Celeste Ng, creo, porque é un apelido un pouco difícil de pronunciar porque só é N e G, o sea, entendo que se debe pronunciar Ng. Esta muller tamén é a autora dun libro que se titula Pequeños juegos por todas partes, que hai unha miniserie que tuvo bastante éxito, que se desenvolve, o sea, que se basa neste libro. En Todo lo que no te conté, pues se nos conta a historia de unha nena, unha adolescente que desaparece, filla dunha familia asiática en Estados Unidos, e a través desa investigación de saber que pasou con esa rapaza, digamos que se fai como unha reflexión sobre a cuestión da identidade cultural, da dificultade de encaixar nun sitio onde non estás, donde non eres originario, e despois esta nena, que é unha nena moi intelixente, moi boa e tal, é como a filla predilecta, e digamos que toda esta investigación pon como o foco en toda a familia e en todo o seu entorno, ¿no? E digamos que vai máis aló de unha novela negra normal, sino que ten todo este interés da cuestión social, ¿no? Que me parece moi guai, vamos, moi interesante. Pois aí temos esa nova xuntanza de máis dun xénero, como sempre dicimos neste espazo, non? Que ten moitísimos adeptos, está tendo moitísimo auxe entre os lectores e lectoras, e tamén é un xénero que está captando novos lectores e novas lectoras, porque si desperta moitísimo interese precisamente pois grazas a obras audiovisuais, como ti comentabas agora, ou mesmo podcast e programas de radio. Sí, eu, a verdade, estou moi contenta porque este club está funcionando guai e somos bastantes, cada vez apunta máis xente. E ademais é curioso porque xa levamos lido pois, unhas 6 ou 7 novelas e non hai dúas que se parezan, entonces tamén hai que desbotar un pouco a veces esa idea preconcebida de que todas as novelas negras son iguais, é certo que non é certa, non? Digamos que hai moitas maneiras diferentes de escribir novela negra e nos estamos comprobando porque xa te digo que nas 6 ou 7 que levamos xa lidas, pois cada unha é completamente distinta. E sí que é para moita xente que busca na literatura un pouco de evasión e non complicarse demasiado a cabeza e tal, é unha boa opción e unha maneira de entrar na literatura. Pois, se che parece, pasamos xa ao venres, que é o día no que falamos do autor do mes. Pois sí, rematamos xa porque a próxima semana xa pouco nos queda de abril, con Sara Mesa, que é a nosa autora deste mes. Nada, solamente contarvos de Sara, quería destacar o seu último libro, Oposición, que, como o seu nome indica, conta a historia dunha opositora, unha rapaza que está traballando na administración e que decide facer oposicións, no, para, digamos que,
ter unha seguridade laboral, e todas as contradiccións que unha vez que empeza no mundo da administración se producen dentro dela, non? De que por un lado non lle gusta, todo é moi encorsetado, é moi difícil e entón ela consigue como empeza a facer como pequenas cousas que van en contra da norma, digamos, e ao mesmo tempo que prepara esa oposición. Me parece que é un tema además que pode cadrarlle bastante a moita xente que está nesta situación, ¿no? de facer oposicións, e é moi curioso porque non é un ambiente o burocrático tan habitual nas novelas, e ela que Sara Mesa se adicou unha temporada á administración, pois conoce ben desde dentro como é ese mundo, e me parece que pode resultar unha lectura moi interesante. E tamén os venres falamos de obras literarias que teñen que ver coa nosa vila ou coa nosa comarca, con ese espazo na nosa vila. De que falamos este venres? Pois este venres falamos dun libro que temos de novidade na biblioteca, que é un libro editado pola Automóvil Club As Pontes, que se titula Historia gráfica do automobilismo nas Pontes. É un libro de fotografías, sobre todo, con textos e diseño de Jesús Martínez Piñeiro, Javier Figueiredo Pérez e Brais Noval Barro, e, bueno, vai facendo un percorrido por a historia dos rallies, polos cars, por todas estas cuestións relacionadas co mundo do motor nas Pontes, con moitas fotografías, coas clasificacións e con unha pequena como historia de cada deporte relacionado con ese mundo, e se presenta nun formato grande, con fotografías en color, moi chulo, a verdad. Sí, que ademais o mundo do motor en Galicia ten moitísimos aficionados, moitísimos adeptos, e é un deporte histórico porque, bueno, ata fai ben pouco tempo cada área xeográfica tiña como a súa proba de motor puntuables para diferentes campeonatos, non? Na zona de Ferrol, na zona de Noia, na zona de Ourense, de La Linda, Coruña, pois había moitísima afección. Bueno, pois é dende logo un fermoso percorrido, sobre todo pola historia, porque, bueno, estás agora, pena que non se poida ver, pero estás amosando, tes o libro nas mans e vemos mesmo fotografías moi antigas en branco e negro. Sí, é moi interesante, porque nas Pontes hai bastante afición ao mundo dos rallies e todo isto, e me fai especialmente gracia porque estamos vendo aquí estas fotos que se ven fotos dos anos 60, recordo aquelas xincanas que se organizaban nas festas, e que de nena recordo ver como algo moi gracioso e que me facía moito chiste, e é unha maneira de achegarse á historia desde un punto de vista moi particular, e eso, que creo que hai moitos aficionados nas Pontes que lles pode interesar. Moi ben, pois moitísimas grazas, Anabel, como sempre, por estar aquí unha semana máis, traernos todas estas novidades e todas estas propostas literarias, que teñades un moi bo feliz día do libro. Gracias, bo día do libro a todos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.